Porque andamos aquí traballando. Traballando, verdad? Traballando, nada. Damos luz, non? Hasta que Non se para, hasta que pase esa luz, damos luz. Bo día, en primeiro lugar, grazas pola vosa presencia. Primeiro, en nome de Dani, do noso presidente, disculpade que non poda estar hoxe aquí con nós, porque por motivos de traballo está lonxe nosa físicamente, pero non espiritualmente. Corresponde a mí, como secretario da agrupación, presentar a exposición que inauguramos hoxe. Para nós é un placer poder contar con esta exposición de Luís da Silva Santiago, o portugués, que estará con nós durante as dúas próximas semanas. Luís é unha persona, a maioría de nós xa o coñecemos, que é unha persona moi estimada dentro da nosa parroquia, pola súa proyección de traballo. Foi unha persona que traballou durante toda a súa vida en relación cos nosos veciños, pero tamén pola súa colaboración en moi diversos proxectos. El fai 40 anos, xubilouse e atopouse con un reto que a todos chegado ese momento nos produce unha certa alteración. Chega o momento da xubilación, é unha persona que se pasou toda a súa vida traballando, facendo xornadas sin límites horarios, sin ter ademais un calendario preestablecido. De repente prodúcese un parón e ora que vou facer que non teño que ocupar a miña vida. E en ese momento, fai 40 anos, surxiu a posibilidade de facer un curso de pintura, foi así, verdad, Luís? Fai 40 anos, facer un curso de pintura e descubrir unha actividade que lle permitía, por unha parte, ocupar o seu tempo de ocio xa, e tamén desenvolver unha capacidade artística que el xa tiña e que no seu traballo moitas veces xa podíamos descubrir. Ao longo destes 40 anos é moitísima obra producida por Luís. Parte desa obra atópase en moitas casas particulares, tanto da parroquia como de outros lugares, e tamén en lugares, en entidades como pode ser o club de tenis e na nosa agrupación. Nós temos un legado moi importante de obra súa. Entre ela podemos destacar o cadro que temos de Quinín, que está aí na cantina, un retrato de Quinín, e depois algo que sabemos que para él é moi querido, que é unha colección de cadros que temos aquí no noso vestíbulo, que representan diversas mulleres facendo traballos. Eses cadros elos concibiu no seu momento como un homenaxe a súa nai e as mulleres que como ela tuveron que desenvolver unha vida moi dura alá polos anos 40 e 50. Parte da súa obra está hoxe aquí nesta exposición. A exposición titúlase A mirada do portugués, que como coñecen en toda a parroquia, e como vedes presenta nos 16 cadros que forma unha variedade que abrangue
diversas épocas da súa vida creativa. E, ademais, vedes tamén que contempla distintas temáticas. Hai un tema xeral e moi repetido, que é redes, pero tamén está moi presente outros lugares da proximidade. E hai magníficos retratos, xunto co de Quinin, hai nesta exposición varios retratos máis con unha gran forza expresiva. A nosa exposición vai estar aberta este fin de semana e o vindeiro, en horario de 12 a 14 horas, e durante a semana, no horario en que temos actividades e temos obradoiros e que non está ocupada esta sala, tamén se poderá visitar. Reitero o agradecemento pola vosa presencia, tanto en nome da agrupación como en nome da familia, e agradecemoslle a Luís, a súa colaboración permanente ca nosa agrupación e que nos poda permitir contemplar esta magnífica obra súa. Así que, Luís, moitas grazas e que todavía podamos seguir disfrutando durante moitos anos do teu traballo. A continuación, sabedes que Ernesto leva anos facendo un traballo moi encomiable e moi interesante, que é gravar entrevistas con persoas singulares dentro da nosa parroquia. No momento determinado, fixolle unha entrevista a Luís, a ten grabada, e desa entrevista, porque estando el presente non vamos a poñer a entrevista, pero dese montaxe que fixo, vamos a poñer a continuación un pequeno corto. Así que, Ernesto, cando queiras. Bueno, eu queria dicir unha cousa. Eu chamo o cuadro do cine. Eu trouxe por dúas razóns. Unha é porque eu, cada vez que vexo un cuadro, vexo a mí. É que é unha forma, digamos, de pintar que se acerca moito ao personaxe. Realmente, este equilibrio. Únicamente ten un problema, para mí, que é que puxeche isto demasiado lindo. Perín era un pintor que sempre andaba Iso é unha maldade, pura pantalón, camiseta, oye, que pensaba fumando, un día... Ese día debía estar limpio, Ernesto. Mi padre pinta tal cual ve, entonces ese día debía estar el hombre limpio. Oye, de verdad que é unha representación que tiene conseguida ao 100%. Ahora, tiene que ter alguna... A mí estaba na casa da Acevedo, tiña que ir a Acevedo desconectar o personaje. Oye, se un día encontrei no ponte do Pedido, con cuadros, con caballetes, con todo, eu viña para ver, que te parece? E digo, para onde vas? Vou para aí, me levas? Sí, punto. Oye, a tercería do coche, todo hecho de pinto. Bueno,
Este é un recordo que entregamos sempre a xente que para nós é moi significativa na súa relación ca nosa agrupación. Así que recíbelo con moito cariño. Bueno. Papá. Bueno, muchas gracias. Y a seguir así. Bueno, gracias. Nada, yo voy a final que ya no puedo hablar. Bueno, gracias por venir a todos los que asististeis y gracias a la directiva por colaborar en este acto que estuvo muy bonito. Muchas gracias. Ella está tan emocionada que ya no puede. Está bien, está bien. ¿Verdad? 40 años. Pintado. No, Bueno, Bueno, 20 pintando. sí. de todo, más. Bueno, pues habrá otras ocasiones que podamos seguir mostrando todo. Vale. Vale. Bueno, Vamos a mostrar una obra que está... a ver, que está muy interesado. Enseñando la obra de Bello Piñeiro. ¿Puede ser? Ahora mismo. Este es el retrato del Bello Piñeiro. Ah, mira. Hace un reflejo. Sí, era pintado. Pintó redes. Pintó un montón de redes. Este señor pintaba con otro pintor, que era Félix Gómez, pintor de brocha gorda, pero tamén dominaba a fina. Era o mellor pintor que tuvo Ferrol, o mellor, porque dominaba a imitación a mano, os iglesias de Ferrol, todas están ou retocadas ou pintadas por eles. O colaborador, ben viño. As imaxes estaban tras, recorrectabas, puñías guapas, e aí está, Bello Piñeiro e Félix Gómez eran os compañeros. E eu quería participar, pero non cheguei a tempo. Bello Piñeiro se foi, Félix Gómez tamén, e pasaba o filho, e xa o filho era normal. Non sabía o que sabía o pai. E xa non puiden colaborar con eles. O meu pai diría, pero non que vas a estar de peón, non vas a estar carretando en carretillas para aquí e para lá, e xa non hai historia. E estes eran os millores pintores que tuvo Ferrol. Imágenes, altares, ele recortaba as imágenes, printaba e colaboraba con ele. O Casino de Ferrol, Bello Piñeiro e Félix Gómez. Eso, moitas obras que hai importantes, ese era o colaborador dele. De Félix Gómez. Somos reducidos, pois aí está Bello Piñeiro. E ese paisaxe que está de fondo É o bosque... é unha ficción tua. No. Está copiado en algún sitio. No, non é copiado, é feito así. Directo. Sí, directo. No baño, en lugar, facíanse as festas. Todas as festas do baño. Todo era un terreno limpio, pero todo rodeado de bosque. Un pixiño os bosques a ver o Piñeiro. Estaba rodeado de bosques, está a casa abandonada. O ayuntamiento do lugar se me perdone, pero está cometendo un error porque pode declarar un histórico. Sí. Recibir, non sei que non somos herederos. Se podía recibir unha subvención para repasar. Unha idea preciosa, un traballo moi bonito. Eso é. Así que parabéns. No baño. Muy ben. A ver, ven aquí. A ver, se queiran escuchar a explicación. Este torreón de Puente de Euro, dixo o alcalde, es usted el primer pintor que pinta
el torreón de la parte de la marea, de la puerta. Todos lo pintan, no está muy bien. Sí, es verdad. Todos lo pintan así. Todos. Y eso es el primer motor. Y si digo, bueno,